Estamos a venres e toca a sección, como todos os venres, de novas tecnoloxías. Marcos Fernández, moi bons días, que tal? Moi bons días, Carlos. Marcos Fernández, que é webmaster de código0.com, con quen imos falar do novo iPhone, ese novo trebello que ten a todo o mundo revolucionado. Esa cuarta xeración xa, que isto evoluciona. A unhas velocidades impresionantes, pero antes imos falar dunha iniciativa moi singular. Sí. É moi importante tamén, porque nos vai axudar moito a recuperar o galego. A recuperar o galego, que é algo que está moi ben, que aparte que se pode facer apoiando nas novas tecnoloxías. O sea, todo o que hai na internet non é só para informáticos e friques tecnolóxicos, senón que é para a xente normal. O sea, a rede pode utilizar como ferramenta para, por exemplo, fomentar o uso do galego pois en sitios nos que pode estar un pouquiño esquecido. E iso faise pois aproveitando as posibilidades do que chaman crowdsourcing, que é unha palabra que sona moita, e que ao final pues, ven ser algo así como de, como dicían isto na bola de cristal, de solo no puedes, con amigos sí. Ai, sí, é esa frase que dicían, é certo. Pero é simplemente eso, é colaborar. Facendo así unha traducción trapalleira, como sería? Traballo en grupo. Traballo en grupo, ou a multitude e o seu poder. A multitude. Algo así. Algo semellante, podemos poñer exemplo, por exemplo, o que pasou con Facebook, que se quixo traducir o galego, e a maneira que fixeron de traducir, en vez de contratar a traductores profesionais, foi coller a usuarios galegos de Facebook, todos a vez, debatindo, contribuindo para facer esa traducción. Así, hoxe temos un Facebook en galego gracias ás contribucións de moita xente en vez do traballo duns poucos. Iso mesmo podese facer tamén con outras cousas do día a día, que o que fan dende esta iniciativa que temos aquí para presentar cos amigos da Navalla Suiza, que temos aquí ao lado, que serían pois Xavier Cid, que é unha destas persoas moi inquietas, que é moi difícil de establecer xeográficamente onde está se non fora porque o di na internet. Sí, porque xa nos entrou aí varias veces desde lonxe, unha vez desde Cannes, tamén resides en Escocia, non? Sí. Pois tamén Álvaro Gómez, que é o que se encargue de que estas cousas que están feitas na internet, pois que funcionen, que lle mira as tripas, que lle andan facendo os traballos, todo este traballo informático, que é sempre moi importante nestas cousas, aínda que non é o que ve a xente, si o que permite que se poidan ver esas cousas. Nos, sobre todo, somos os que ve a xente cando algo falla. Foi ese, o informático. Mas o botón non funciona e dice, que pasou aquí? Foi culpa do informático. Bueno, hai que establecer primeiro que é isto do vosso proxecto galegolab.org. Por que nace, para que serve, a xente como pode contribuir? Ben, nós tuvemos unha idea, queríamos traballar en crowdsourcing, queríamos facer algo, unha ferramenta de colaboración entre moita xente, e atopamos o apoio dunha asociación, dun grupo de xente que quería facer algo así sobre o galego, non? Sí. Creemos que era un momento moi idóneo, porque a xente quere facer cousas, e nós queríamos algo que fora de facer e non de falar. Non que pensamos que era un momento de estar ben de debater e de dicir eu penso que, eu creo que, eu coido que vou facer. Si, porque aí se perderon moitas enerxías, non? No feito de andar debatendo. Está ben debater, pero levamos moitos anos debatendo. Entón, tratábase de facer algo, e como coordinar os esforzos de moita xente que quería facer algo e coordinalos ben, dunha maneira efectiva. Entón, o que se pode facer a través de Galegolab é donar cartos, pequenas cantidades, traballar pequenas cousas, pois eu teño unha furgoneta, podo facer, levar facer un transporte de algo, podo deseñar un póster. Ou seja, desde actividades das máis que nos poden parecer cotiás ás máis sofisticadas. Sí, mira, un dos proxectos chamámoslle Galego Gym. Bueno, os proxectos podes crear calquera. Calquera pode dar unha idea e dicir, eu quero facer isto, non? Entón, a xente axuda a mellorar esa idea e despois pasa a ser proxecto. Un dos proxectos é Galego Gym, que quere facer unhas táboas de exercicios para poder baixar en galego, non? Que poidas baixar ti nun podcast para facelos ti, ou que poidas levarlo nun gimnasio e que se usen dentro do gimnasio. Para iso necesítanse xente que faga a música, e xa temos 3 persoas que ofreceron a facer música. Necesitamos xente que faga os exercicios, xa temos unha persoa que dixo que facer exercicios, esta rapaza que estaba antes podía facer tamén. Necesitamos un locutor ou unha locutora para que lea os exercicios en galego, non? Eu mesmo podería servir. Precisamente. Bueno, polo que vemos, a participación está sendo moi boa, entón, a resposta da xente. Nós estamos sorprendidos. Pensábamos que iba a estar ben, pero non pensábamos que iba a estar tan ben. Temos 400 usuarios registrados neste momento, en 3 días, pero algúns dos proxectos están xa
casi listos, non? Sí, como por exemplo cales? O do Galego Gym está casi listo, o dos vídeos é un concurso, sabedes a serie esa 24 horas, non? Entón trátase de facer un vídeo de 5 minutos onde se narre as 24 horas dunha persoa falando galego, non? O sea, resumir 24 horas en 5 minutos. É un concurso e o que se pide para ese concurso é 300 euros de premio. Entón, a xente está dando 10 euros, 15 euros para poder facer o premio. Que é a forma de... O que decía Marcos, non? Só non podes con amigos, sí. As redes sociais tan importantes, non, Álvaro? Sí, un dos pilares básicos da comunicación de Galego Lab é o apoio das redes sociais, porque realmente é onde a xente está conectada as 24 horas casi ininterrompidas, non? Gracias ás posibilidades da comunicación actual, permítenos dispoñer de banda prácticamente ancha no teléfono móvil, co cal temos unha comunicación e un acceso a ese tipo de redes sociais que ademais che permiten aportar no mismo instante no que estás facendo cousas, co cal Galego Lab, por exemplo, ten unha integración moi alta, eu fago unha doazón de 15 euros no mismo momento, me sale na miña ficha de Facebook se eu teño integrado, dicindo tal persoa fixe un aporte, unha chega a tal proxecto, se decido, pois o mesmo, eso, non? Quero prestar a miña furgoneta para facer un reparto para algún dos proxectos. Pois entonces, en Facebook, nese mismo momento, xa che sale a marca de tal persoa aportou, achegou. Sí. Entón, consigues atraer unha barbaridade de visitas casi cun mínimo esforzo. A mí recórdame moito isto dos bancos de tempo, non? Estas iniciativas que, non, eu teño unha hora para facer tal, pois cambio xa por tal. O que pasa é que neste caso é todo para un mesmo obxectivo, todo focalizado nunha cousa. Que iniciativas que están deslavazadas se unan para facer unha cousa en común, non? E iso é algo moi típico tamén da internet, é unha das vantaxes que ten. Sí, o sea, nunca se fixera aquí, desta maneira, bueno, quitando o de Facebook, pero Wikipedia é un exemplo de crowdsourcing, Linux é un exemplo de crowdsourcing, son formas de nova economía que están funcionando. De feito, na internet o que fora moi popular como crowdsourcing foi cando saiu en inglés o último libro da saga de Harry Potter, que houve moitísima xente que quería lelo, e xuntáronse cos seus poucos coñecementos de inglés entre todos a facer unha traducción que foi mellorando pouco a pouco. O sea, nun principio, en menos dunha semana a xente podía lelo en español, pero despois, ao cabo de 2 ou 3 semanas, se podía lelo nun español decente. Sí. A veces non é só saber traducir en inglés, senón tamén escribir dunha maneira que seña apto. Iso demostra que o interese de moita xente, como está pasando agora coas series de televisión, que cada vez que sacan subtítulos en poucas horas, entre moita xente a vez, logran traduciros para que a xente poida entender o que son os diálogos estranxeiros, que senón é complicado, pois as cousas agrandes, e tanto hai traducidos de subtítulos de inglés a español como tamén o galego. Moitas das series agora de ficción que tanto está xente a seguir, como pasaba con Perdidos, había xente que se molestaba en facer a traducción en galego e así xente podía ler. Bueno, entón a xente que queira participar neste proxecto de crowdsourcing, que ten que facer? A ver, eu quero ter unha iniciativa a favor do galego e quero xuntar a xente para que me axude a desenvolvela. Que teria que facer? Ir a galegolab.org. Ir a galegolab.org, hai un botón ali que pon tes unha idea, cliques e das a túa idea. E a partir de aí, a comunidade, é dicir, as demais persoas, axúdanche a que esa idea sexa viable, teña un prazo... Porque establecedes prazos de execución e todo. Sí. Como nas obras públicas.